O alcalde Julián Bustelo, xunto coa coordinadora xunta de Cultura da Fundación, Paloma Vela, e a directora da Oficina de Abanca en Rianxo, Paula Outeiral, foron os encargados de inaugurar este mediodía a exposición Fauna Esencial. A mostra está composta por un total de 28 fotografías realizadas polo naturalista Ezequiel Martínez, que recollen a beleza e a fragilidade das especies máis representativas da nosa contorna natural. Fauna Esencial chega a Rianxo da man do Concello de Rianxo e de Abanca en colaboración con a Fundación e nos invita a disfrutar das fotografías de animais da fauna da Península Ibérica e a descubrir un importante mensaxe que se esconde en cada unha das cartelas que acompañan esta exposición. Simplemente animar a todos os veciños que visiten esta fantástica exposición do día de hoxe ao día 8 de decembro, que disfruten destas fotografías dunha calidade espectacular e desa mensaxe tan importante de posta en valor da nosa fauna esencial, como titula a exposición. A exposición estará aberta no Auditorio Rianxeiro ata o vindeiro 8 de decembro.